Multiusos Fontes do Sar e Complexo Deportivo Santa Isabel patrocinan este programa. Que tal, como están? Benvidos a SD Compostela. Leva catro xornadas sen gañar, conta estas últimas catro xornadas da competición con dúas derrotas e dous empates, pero o adestrador confía en saír do baixón e manter o equipo coa moral alta. Di Freddy que hai que estar tranquilos porque están no play-off e confía en que remate esa mala racha de cara ao gol. O domingo reciben en San Lázaro o Betanzos. Estamos nunha situación privilexiada, eh? Eu lle facía outro día un comentario que bueno, que desde que chegamos nós, pois mira, tivemos bons momentos, ahora pois non estamos dando momentos tan bons, pero tal e como collemos o equipo, se ahora estuviéramos sextos a 2 puntos da promoción, todos estaríamos contentos porque estábamos máis cerca do obxectivo. Pasa que, claro, como penso que chegamos demasiado pronto, non, a ese segundo posto, a ese terceiro posto, pois a xente pensa que todo iba a ser fácil, que todo iba a ser doado, as cousas na terceira división son complicadas. Entonces, claro, como chegamos demasiado pronto, desde a nosa chegada, pois a eses postos altos, ahora lóxicamente pois nadie se quere baixar do carro, nadie se conforma co que conseguimos. Ese é un factor que estamos a acusar, non? Estamos a acusar que o que hai 2 meses tiñamos, metíamos, non? Joselu, pois, hai 2 meses chegaba á área e metía, non? Tiña dúas oportunidades, metía as dúas. Ahora, pois, igual ten dúas e non marca ningunha. Entonces, bueno, todo se xunta, non? Todo se xunta. Entonces, bueno, cando hai varias cousas, varios aspectos, varios detalles que se xuntan pois nun partido de fútbol e en este deporte, pois ao final pois che leva pois a non sacar os resultados. O Betanzos cambiou moito a súa filosofía. O Betanzos ao principio pois era un equipo que estaba chamado a ser revelación, non? Polas incorporacións que fixo, polos xogadores que tiña. Incorporou xente pois importante como Cata, Moncho, que ao final tivo que ser baixa por motivos laborais, Angeriz, Peloto, que estivo moito tempo ahora lesionado. Entonces tiñan unha forma de xogar máis acorde con ese equipo, pero bueno, os resultados non lle foron dando o que eles querían e ahora están cambiando a forma de xogar. Ahora un equipo que xoga máis ao contragolpe, que se marcha un poquiño máis na velocidade, sobre todo de Javi Otero. Entonces vai ser un partido completamente distinto, non? Dous equipos que xa teñen uns objetivos definidos, eles por escapar dos postos de abaixo, o Compostela por meterse nos postos de arriba entonces xa a forma de xogar xa cambia porque xa hai objetivos concretos. Pola súa parte, esta noite hai derbi en Lugo entre o Azkar e o Santiago Futsal. O equipo de Santi Valladares segue mermado polas baixas. Todos os derbis son especiales porque hai gente que conoces juegas partidos en pretemporada con ellos, dos o tres después cuando hubo el parón del Mundial de Tailandia jugamos otro, pues estamos unos en contacto con otros, jugadores se conocen de la selección, de las categorías inferiores, porque son gente que ya disputó partidos en la base, ¿no? Pues nos conocemos mucho y siempre es bonito jugar este tipo de partidos, claro que sí. Seguimos con el tema con el lastre de las lesiones, ¿no? Tenemos ahí a David Pazos, que ya a principios de semana tuvo ese esguince, lo va recuperando un poquillo, pero bueno, va a ser duda para mañana. Y en cada entrenamiento siempre sucede algo, ¿no? Ahora acaba con Raúl Campos también un golpe fuerte ahí en lo que vulgarmente se llama rabadilla, ¿no? Que también son golpes muy dolorosos y vamos a ver cómo evoluciona para mañana. No sé lo que vamos a tener que hacer, pero algo vamos a tener que hacer porque no es normal lo que está pasando, no es normal. Nada, vamos a jugar como nosotros lo solemos hacer, ¿no? Independientemente que tengamos bajas o no, nuestro estilo de juego es el mismo, podemos variar un poquito, pues, la defensa un poquito más arriba, un poquito más abajo, pero seguirá siendo agresiva, una defensa intensa y con el balón, pues eso es lo de siempre, ¿no? Pues tenerlo, quitárselo a ellos porque lo manejan bien y yo espero que sea un partido, un derbi bonito, un partido bonito. Del Azkar lo único que se puede decir es que es un poquito lo que comentaba antes, ¿no? De siembra para recoger. Sembraron hace muchísimos años y ahora están recogiendo sus frutos, ¿no? Sembraron en jugadores, sembraron en cuerpo técnico. Y Y es un equipo que de continuar en esta línea, aguantando este tironcillo que hay ahora, en 2 o 3 años con toda esa gente, con la cantidad de tiempo que llevan jugando juntos, su entrenador que los conoce, va a ser un equipo pues puntero, seguramente puntero. E hoxe celebrouse a primeira xornada do Campeonato Nacional de Seleccións Autonómicas de Fútbol Feminino nas categorías sub-16 e sub-18. Mañá continuará este campeonato no campo de Santa Isabel. Con esta venimos segunda fase a apoyar nuevamente el deporte femenino, que, como sabéis, es uno de los ejes en los cuales, uno de los pilares sobre los cuales queremos que pivote la promoción del deporte en la ciudad de Santiago. Por un lado está el deporte base, que es nuestra más firme o nuestro más firme proyecto y que trataremos de proteger durante estos 2 años, y por otro lado el favorecer a todos los, tanto el deporte femenino como los grupos que se encuentran en un estado de, pues, llamémosle de exclusión social o en riesgo de exclusión, pues favorecer su inclusión dentro de las actividades y de las instalaciones municipales. E xa saben que o Obradoiro descansa nesta fin de semana por mor da celebración da Copa do Rei, así que despedímonos xa aquí, que desfruten dos deportes e o luns voltamos coa nosa habitual tertulia. Graciñas por atendernos.